Presentamos hoxe o 7º encontro de Artes pola Integración, que é froito dunha colaboración máis da Xunta de Galicia, Gadis e o propio Concello da Coruña, pero fundamentalmente un proxecto auspiciado, e está aquí para contalo hoxe por Carlota Pérez, leva esta é a súa 7ª edición, neste caso vai acontecer entre o 29 de maio e o 3 de xuño, e o certo é que, ademais dos proxectos de inclusión social a través das artes, que eu creo que é algo esencial neste proxecto, hai toda unha serie de actividades que van de espectáculos propiamente musicais ou de danza, a obradoiros que axudan un pouco a tecer esa relación entre o social e o cultural artístico. Bueno, levamos un pouco máis 10 anos colaborando con Experimenta Danza, pero levamos os 7 anos do encontro colaborando co Encontro de Artes pola Integración, dende a primeira edición. Unha actividade na que destacan obxectivos, contidos, espazos, neste ano en edicións anteriores, é unha actividade na que este ano vamos a participar non tanto na parte de danza, pero sí na parte da mesa redonda. Creo que es importante destacar a todo el equipo de personas que, aparte de que yo sea la directora artística, gracias a ellos, tanto Maika, que está aquí, que nos lleva desde hace mucho tiempo a la gestión, Eurico en producción, Leo, que lleva muchísimo tiempo trabajando ya en inclusión, como también 9 años, y ahora que hablarán también Rebeca y Óscar, que ya son personas como que estamos desarrollando los proyectos con una cierta regularidad, que eso me parece fundamental para poder llevar a cabo, de algún modo, toda esta locura que se me pasa a mí por la cabeza y centrarla. Este año está muy centrado en la investigación y en conferencias y en proyectos de investigación y de formación.